Como sabedes, hoxe está a debate nas institucións europeas o recoñecemento do galego, do vasco e do catalán como linguas oficiais da Unión Europea. Isto significa unha gran oportunidade para a nosa lingua. Sin embargo, onte vimos como Rueda se negaba a asinar unha carta demandando ese recoñecemento. É algo absolutamente vergoñento e tamén non deixa de ser un esperpento que acaben facendo máis polo recoñecemento da nosa lingua o Lehendakari Pradales ou o presidente de Cataluña que o propio señor Rueda. É unha vergoña que non se merecen os galegos e as galegas. Está claro cal é a estrategia do PP. Queren que o galego sexa unha lingua de segunda, pero non o van conseguir, porque somos moitos e moitas os que amamos ao noso idioma. E, aínda que eles estén poñendo paus nas rodas, o galego será recoñecido como lingua oficial e o galego terá 1000 primaveras máis. Como sabedes, hoxe está a debate nas institucións europeas o recoñecemento do galego, do vasco e do catalán como linguas oficiais da Unión Europea. Isto significa unha gran oportunidade para a nosa lingua. Sin embargo, onte vimos como Rueda se negaba a asinar unha carta demandando ese recoñecemento. É algo absolutamente